Pois estamos no Salón Teatro de Compostela, vimos de representar Proxecto Rojava Jinjiang Asadi, cos alumnos do curso de iniciación da Universidade de Santiago e coa esperanza de crear colaboracións no futuro coa xente kurda. A nosa compañía chamase Comuna Teatro, que decidimos facernos compañía e facer, pois, unha obra sobre todo este tema de Rojava, para dar a coñecer precisamente o que era a Revolución Kurda, o que se quere o Kurdistán, o que significa Rojava, e as mulleres dali, sobre todo, e a súa loita. Porque nos pareceunos fundamental que un universo tan descoñecido aquí en Occidente para a maioría da xente, pois fose sacado á luz. Entón, pois na obra contamos un pouquiño tanto a dor, sobre todo das mulleres, das guerrilleiras, como a súa esperanza e o noso proceso como galegos de descubrimento de toda esta historia. Porque en sí a obra é como, teatro documental e artellámola como un pouco en forma de entradas de diario, porque nos decatamos de que non podíamos vestirnos de kurdas e intentar representar as kurdas polo noso descoñecemento. Queríamos tratar isto co máximo respeto posible, dar o que fomos coñecendo, o que nos foi contando a xente, e así facer que o público se integrara a nós en todo isto como nós o fixemos, e sentise o mesmo que chegamos a sentir nós por este fascinante universo. Ao principio queríamos aproximarnos un pouco por apoio internacionalista e logo pouco a pouco fomos descubrindo que realmente nós como galegas nos tiñamos que apoiar e basear na loita de Alá para a nosa propia loita no país.